Mañá venres arrancará na Casa do Mar da Guiño a Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño. O coordinador de Barbantia e director do Museo de Artes do Gravado, Xoán Pastor Rodríguez, será o encargado de abrir os actos cunha conferencia sobre escritores locais. Tenemos unha xornada cultural a cargo de Pastor Rodríguez Santamaría, que é filólogo, coordinador de Barbantia, como sabedes, e ademais director do Museo do Gravado de Artes, que vai a falar sobre creadores e creadoras locais no aspecto literario. Sabedes que el escribeu ese libro Dicionario de Escritores Ribeirenses xa fai uns anos e a súa ponencia vai a xirar en torno a todo ese contido, pero actualizado. Vai a falar fundamentalmente de escritores e escritoras locais de todo o Concello de Ribeira, pero tamén centrándose, por suposto, nos da parroquia de Aguiño. A continuación da ponencia de Pastor Rodríguez, teremos unha pequena actuación de música tradicional a cargo do grupo de cantareiras a sete linguas que pertence á asociación, dirixidas por Manolo Baliño, e remataremos esa xornada con un pequeno ágape para todos os asistentes. O sábado terá lugar unha xornada en memoria do que fora párroco de Aguiño, cunha ofrenda floral ante a súa sepultura no cemiterio de Porto do Son e unha misa de aniversario na igrexa do Carme de Aguiño. Os sábados serán actos fundamentalmente de lembranza, de recordo a don Francisco. Primeiro, ás 5 da tarde, no cemiterio de Porto do Son, teremos a ofrenda floral con unha lectura dun manifesto reivindicativo, como facemos todos os anos, acompañado dun grupo de gaitas do país. Neste caso, son os gaiteiros que veñen desde Noia. Despois, ás 7 da tarde, na iglesia parroquial do Carmen de Aguiño, teremos a misa do 22º aniversario do seu pasamento, como comentaba antes, e ás 8 da tarde, tamén na Casa do Mar, será unha contada de humor a cargo de María da Pontájara, baixo o título Donas do Lugar. Xa o domingo, os máis pequenos da casa serán os protagonistas da xornada de clausura co espectáculo de clown con lingua propia que ofrecerá Peter Punk a partir das 5:30 da tarde. Dende a asociación quixeron agradecer a colaboración do Concello de Ribeira e da Deputación da Coruña nestas actividades, así como das numerosas empresas patrocinadoras que contribúen a manter a súa programación cultural durante todo o ano.